Ben, bos días e benvidos, reitero de benvidos, é un placer, como todos os anos, creo que xa estou aquí, como dicía ya antes a miña compañera, como as cigoñas, veño cada primavera a este centro que é meu, é sempre un placer pois visitar onde un estivo a gusto. Explico-vos brevemente cal vai ser a mecánica do concurso, dou algunhas consellos prácticos e demais, e comezamos rapidamente, vale? Bueno, dicíamos, benvidos a este cuarto concurso, cuarto xa, Luco Intercentros, que está organizado polos alumnos de ciclo superior do Secretariado Díaz da Muralla Romana. Son esos que andan por aí tan guapos e tan ben feitos. É un concurso para todos os centros que teñen bacharelato da cidade de Lugo e é un concurso, ademais, que podedes ver, ou que se pode estar vendo neste momento, picando no banner que ten a Fundación TIC a tal efecto, non? O de fundaciontic.org, sería. Explico-vos o protocolo. O concurso vai constar de 7 eliminatorias, 3 de cuartos de final, 2 semifinais, terceiro e cuarto posto, por fin esa gran final a que lle damos sempre moito bomba e moito platillo, etc, etc. O procedimento xa o coñecedes, pero por si acaso, explícolo de novo. Plantéanse 10 preguntas sobre distintos temas. Nun primeiro lugar, e isto xa vai para todos vos, para que estades atentos, nun primeiro lugar vai aparecer o tema, inmediatamente vai aparecer a pregunta e de seguido as 3 respostas posibles. Eu vou proceder á lectura desas preguntas e no momento en que eu diga tempo ides dispor de 15 segundos para contestar, vale? Ben, se a resposta foi correcta soben 10 puntos ao vosso marcador e se non contestastes ou é incorrecta, pois quedades a velas vir, o sea, non vos sobe nada, de acordo? En caso de que haxa un empate, temos aquí un sistema sofisticadísimo que agradecemos ao Centro Integrado de Formación Profesional do Politécnico, que xa construiu fai uns anos, un sistema digital, poñeron uns pulsadores aí que se encenden cando pulsades sobre eles. Entón, o sistema sería exactamente igual co que acabo de dicir. Aparecería o tema, aparecería a pregunta e a resposta. E no momento en que eu diga tempo, e non antes, podedes pulsar se sabedes a resposta, vale? Se alguén pulsa antes de que eu diga tempo, está ya outorgando o contrario, o turno de resposta. É un caso de empate, vale? Queda claro? Seguro. Reitero as veces que faga falta. Se o equipo que pulsou sabe a resposta, aí acaba nese momento o empate. Se non sabe a resposta, pasa ao seguinte, que ten a posibilidade, se acerta, tamén acabaría, e se non, seguiremos facendo preguntas ata que haxa desempate. Queda medianamente claro? Querín entender un sí? Non entendín, era verdade, vale. Xa me parecía sonotone. Prégame que diga 2 cousas importantes. Unha, cuidado co equipamento. Dígovolo porque temos aí as mesas un pouquiño ao bordo e nada que empurredes, acabades cos fociños abaixo. Tamén hai un pouco lío de cables que Quique organizou moi ben, pero que é fácil pisalos, por favor, tede cuidado, vedes que está así... Bueno, como eu, mírame, non me tocas. Isto é como a televisión, entón non se lle pode tocar o decorado. Vale. Hai unhas persoas guías que vos decía antes por aí, que van todos guapos, todos tuneados, son aquelas persoas que vos acompañan, que vos levan, que vos traen, e que en calquera caso de algunha dúbida ou necesidade, dirixidevos a eles, de acordo? Dicir tamén que este sorteo de como ides a concursar, que centros contra que centros, realizouse onte, foi público, e que o equipo gañador do ano pasado, que foi o IES Nosa Señora dos Ollos Grandes, pois queda xa para a fase seguinte, non? Dado o número impar e demais. Por último, pedir e agradecer ao mesmo tempo que haxa un silencio respetuoso, por favor, cando sexa o tema das preguntas, porque senón, ás veces hai certas suspicacias, que se escoita moito barullo, que se escoita mellor a resposta, e sería triste ter que anular unha pregunta, pois porque o público a dixo, porque quedaría anulada sen máis, incluso se fora reiterado, pois poderíamos incluso chegar a descalificar. Así que, por favor, vimos aquí a xogar, a divertirnos, pasalo ben, non mancarse, tamén fundamental, porque podedes caer en calquer momento, non? Así que pidolle ao público neste caso, e a todos os presentes e compañeiros, que sexamos respetuosos nese momento, vale? Digo, porque se escoitara ou se fixeran sinais ou algo por o estilo, para que non haxa problemas, de acordo? E ben, eu creo que queda medianamente claro. Estades nerviosos, barrás? Querín escoitar un sí, verdade? Ides empezar o concurso con esta actitude. Ai, ben, pois dito isto, comeza logo o cuarto concurso Lucos Intercentros. Pido un forte aplauso e Sursun Corda. Arriba.
Iso xa ten máis xeito, xa estivo un pouco mellor. Os primeiros concursantes van ser as setiñas do Yes Muralla Romana. Digo ben? Que formais que van, verdade? Van concursar contra Lucus al Cubo do Yes Lucus Augusti. Que formáis, que formáis. Ben, bos días e benvidos a todos. Setiñas, dixéronme que vos chamaban setiñas. Mellor dito, por que vos chaman setiñas? Porque non falamos moito. Porque non falamos moito. Eso é un gran problema para un concurso como este, así que eu abandonaría esa actitude de setiñas e pasaríame xa tipo Cerdeira, que agora está en flor ou algo por estilo. Presentámoslo rapidamente. Isabel Bao, ben. Vale. Bueno, leer todos seguidos, que así abreviamos. Decía Isabel Bao, María Fernández e María Quintana. Ben, benvidos de sorte. O de Lucus al Cubo ten máis... é unha cuestión matemática ou ten algo que ver con outra cousa? No, somos tres. Pensei que tiña que ver con cubo, ca cervexa ou algo así. No, é así sen máis. Presentámolos María Dorrego, Clara María e Antonio Vázquez. Moita sorte tamén para vos. E dito cal, pois comenzamos. Aí está. Aí detrás da pantalla hai un fiera que se chama Quique, que vou nos repetir durante varias veces. Un forte aplauso para el, que é o que domina todo. Comezamos logo coa primeira pregunta, que ven sendo a seguinte. Unha pregunta sobre actualidade. A persoa que participará no Festival de Eurovisión 2015 representando a España é A. Edurne, B. Malú e C. Pablo Alborán. Tempo. Sobrados, están sobrados. Moi ben, pois ambos os dous grupos coinciden en que a representante vai ser Edurne. Seguro? Comprobámolo? Comprobámolo, certo? Dez puntos logo que soben os marcadores. Comeza como isto, como ten que comenzar, así, con emoción e tal. Veremos se no tema seguinte seguimos de igual xeito empatados. Bioloxía e xeoloxía. Isto xa son palabras maiores. Os dinosaurios, e non falamos dos profesores, desapareceron A. No Precámbrico, B. Ao final da era primaria ou paleozoica e C. Ao final da era secundaria ou mesozoica. Así que, tempo. Hai debate no grupo das setiñas e tamén nos del cubo. Rematou o tempo e ambos os dous coinciden na resposta. Comprobamos se é verdade? Pois non, moi ben, así me gusta. Comenzan acertando xuntos, fallan xuntos. Isto é unión. Non sobe nada, sentímolo. Pasamos ao tema seguinte. Pero podémonos aplaudir igual para que se veñan arriba, vale. Física e química. No movimento rectilíneo uniformemente acelerado, a aceleración tangencial A. Non existe, B. Permanece constante ou C. Varía uniformemente. Comprobámoslo. Aquí xa empeza a disparidade de criterios. Alguén contestou B, alguén contestou C.
imos comprobar quen tiña razón. A resposta correcta era a B. Polo tanto, 10 puntos. Que soben o lucus al cubo. Seguimos. Setiñas, tranquilidade, a primeira, non pasa nada, quédanos moito aínda. Inglés. Teño que dicir que desta volta o inglés hai unha serie de formulacións que fixeron en inglés, obviamente, a min que son de francés. Eu estoulle moi agradecido aos profesores. Xa falaremos deso. A pregunta é a seguinte, son as 23 horas e quedas cos amigos para sair. Que lles dis cando te atopas con eles? E aquí ven a miña pronuncia de Oklahoma. A. Good night. B. Good evening. E C. Bless you. Tempo. Por favor, o meu inglés é malo, pero non tedes por que repetilo, O sea que mantémolo silencio con esta musiquiña tan xeitosa. Ben, pois aquí volvemos con a disparidade de criterios. O das 23 horas despista, esa é a verdade, Comprobamos? Good evening, 10 puntos que soben ao marcador do lucus al cubo. As setiñas a esas horas non están aínda para moitas historias. Saen máis tarde, eu comprendo perfectamente. Imos ao seguinte tema, latín e grego. Isto xa son cousas serias, cousas de gusto. A pregunta é a seguinte. Curriculum vitae significa A. Goza do momento. Perdón, o momento. B. Carreira de sacos. C. Carreira da vida laboral. Tempo. Así como... Hai moita tranquilidade por ambos bandos. Creo que esta volta... Moi ben, así que os dous coincidides en que a resposta é carreira de sacos, non? E rinse. Comprobamos se é verdade. Non era verdade, certo, carreira de vida laboral. 10 puntos que soben ao marcador. Estamos aí nun 40-20, non está nada escrito, así que, setiñas, vamos ao seguinte dos temas. Literatura e lingua castelás. Imos lá. Los dialectos hispánicos se clasifican en A. Orientales y occidentales. B. Septentrionales y meridionales. Y C. Vivos y muertos. Tempo. Hai discusión. Ben, pois aquí volvemos... Así, isto que dá unha certa emoción ao asunto, que haxa... Así que para uns é orientales e occidentales e para outros septentrionales e meridionales. Imos comprobalo. Septentrionales e meridionales. Ben, as setiñas aí despertaron un pouco do seu letargo, empezan a asomar e cortan distancia. 10 puntos que soben ao marcador. Imos ao seguinte dos temas. Literatura e lingua castelá. E a pregunta é... perdón, castelá, galega, disculpa. Tiño ben escrito, Quen é o autor de Merlín e familia? A. Álvaro Cunqueiro. B. Eduardo Blanco Amor. E C. Ángel Fole. Tempo. Eu que os vexo moi divertidos, que eso está ben. Non hai nada que dicir, comprobámolo. É o xenial Álvaro Cunqueiro con un libro espectacular. E pregunto meu, eléstelo ou fostes ao Rincón del Vago? Vamos a deixalo. Tema seguinte. Pregunta sobre matemáticas. En trigonometría denomínase circunferencia goniométrica a que ten radio R, radio 1 ou radio marca. Tempo.
Por favor. Prego o uso de silencio. Remata o tempo. Non vos gustaba a Radiomarca logo? Pois a mí parecíame moi ingenioso. Entendemos que é Radio 1. Comprobámolo? Correcto. 10 puntos máis. Ben, estamos aí, non está nada perdido, Setiñas, nin está nada gañado al cubo. Imos ao tema seguinte. Música, a ver como andamos. Preguntan que é o puntillo. A, un signo de alteración. B, un termo de carácter. Ou C, un signo de prolongación. Tempo. Por favor. Remata o tempo. Aquí estamos chegando ao final así amarrando, Así que un signo de prolongación, pensades. Comprobámolo. Correcto. Ben, chegamos ao último dos temas, a última das preguntas, e o marcador 60-70. Pódese producir un empate, entón xa recurriríamos a eses maravillosos marcadores digitais que temos e que funcionan. Teñen días. A ver que acontece. Imos co último dos temas. Xeografía e historia. Esa cara. Di a pregunta. Como se chama a política económica dun país que pretende o autoabastecemento? A. Capitalista. B, arancelaria. E C, autarquía. Tempo. Ben, o que está claro é que non imos ter empate porque todo o mundo coincide en que a resposta correcta é a C, autarquía. Comprobámolo. Correcto. Ben, pois, chegado a este punto, creo que hai un claro vencedor al cubo. As setiñas que estiveron aí a puntiño. Eu pediría un forte aplauso para ambos os dous por ser vos concursantes. Pasa, polo tanto, as semifinais o Lucas Augusti. Setiñas, estivo ben. Vale. A máis, non falastes moito, pero notábase vos intención. Eso presta. Pois nada, chamamos aos seguintes entonces. Que organización. Dá gusto. Cando algo está ben organizado, está ben organizado. Pido un forte aplauso para estes mozos, mozas, vestidos de negro e blanco. Que incluso hubo algún que me chamou a atención a min por vir vestido desta guisa de manera. Entendo, disculpas, eu quería vir un poquito en plan juvenil e non de amañado. Ben, vamos aos seguintes cuartos de final. Vamos os leirantes do Yes Leiras Pulpeiros, o do leirantes a ver se nos lo explican. Un forte aplauso para eles, ou para elas neste caso. E outro forte aplauso para o grupo Ángel Fole do Yes Ángel Fole, sin complicación. Bos días a todos, de novo, así xa pormenorizados. Percibo este ano pouca presencia masculina nos equipos. A que se debe? Bueno, pois teremos que facer unha análise sociolóxica, sociolingüística e socioeconómica, calquera cousa que empece por socio, a ver que é o que acontece. Leiras Pulpeiro, bos días. Andrea, bos días. Lucía e bos días, Paula. Un forte aplauso para vos.
Explicadernos o nome ou porque queredes lerear sin máis? Sí. Sen máis, vale. Ies Ángel Fole, Iria, Lúa e Bruno, tamén benvidos. Vos, con nome non vos rompestes a cabeza. Pa que? Xa, vamos a dedicarnos directamente aos temas. Perfecto. Ben, pois comezamos logo, sorte a todos, e comezamos co primeiro dos temas, que neste caso é unha pregunta sobre a actualidade. E imos alá. O vindeiro 24 de maio celebranse eleccións autonómicas. Así que, A, en todas as comunidades autónomas, B, en todas excepto Andalucía, Cataluña, Galicia e País Vasco, e C, só en Galicia. Tempo. Mira que sacar este tema a estas horas da mañá. Ben, comeza xa así disputado o asunto porque coidades que en todas excepto Andalucía, Cataluña, Galicia e o País Vasco. Comprobámolo? Certo? Dez puntos, polo tanto, que soben ao marcador dos dos grupos. Imos ao tema seguinte, que é o tema de bioloxía e xeoloxía. E reza así. A corteza continental está formada fundamentalmente por A, silicatos de ferro, B, silicatos de aluminio, C, basaltos. Tempo. Así que basaltos, Basaltos de... ou non é? Ben, comprobamos se é verdade ou é mentira. Era mentira. A resposta correcta é silicatos de aluminio. Aplaudimos vos igual, para que non vos veñades abaixo. Isto é de toda a vida, os silicatos de aluminio é de toda a vida. Unha cousa que aflora aí. Tema seguinte. Física e química. Unha disolución do 20% en peso ten A, 20 gramos de soluto e 100 gramos de disolvente. B, depende da cantidade de disolución. E C, 20 gramos de soluto e 80 gramos de disolvente. Tempo. Isto tiña que sabelo eu cando pintando a casa. Tiña que sabelo antes. Aquí poden comezar os problemas para alguén porque hai quen pensa que se trata de 20 gramos de soluto e 100 gramos de disolvente e outros que son 20 e 80. Comprobámolo. A resposta correcta é a C. Polo tanto, 10 puntos que soben ao Ángel Fole. Vinte, 80, isto estaba así. Imos ao seguinte dos temas. Ai. Esto no podemos saltar, ¿verdad? Pregunta sobre inglés. Ala imos. Oyeño, In test messenger lol means. Ahora digo. Ay. Lots of love, love of love, and loving all load. Mutatis mutandis. Tempo. Esto non se me fai, o sea, ¿por qué non hai preguntas en francés? A ver. Eu me pregunto mentras fijo mi pupila en vuestra pupila azul. Moi ben, pois aquí non vou repetir a resposta que os saibades, pero direivos que uns consideran que a resposta correcta é a A e outra o C. Ímolo comprobar. A resposta correcta era o C. Vamos arriba. E os 10 puntos que soben ao marcador dos leirantes, pero leirantes. Non vos despistaría a miña pronuncia ou algo, non? Ah, vale. Non, porque a mí tamén me extrañaría. Imos ao tema seguinte, que xa espero que sexa un tema máis de acordo co que ten que ser. Latín e grego.
Que son os casos? Eu podería vos dicir o que son. Hai cada caso, pero ben. A. Distintas formas dun nome. B. Distintas formas dun verbo. C. Unhas boas pezas. Tempo. Vese que son de letras, que... Non. Así que considerades todos que son unhas boas pezas. Gústame isto porque entón miran, dice, ai que me equivoquei. Comprobamos se é verdade o que decides. Certo, distintas formas dun nome. Eso tan bonito que tens que estudiar e repetir. Antes cantábamos Rosa, Rosa e tal, queda moi bonito. Ahora xa perdes estas cousiñas e o ensino xa non é o que era. Imos ao seguinte dos temas. Temos un empate, isto vai ben, hai emoción, hai miradiñas, etc. Bueno. Literatura e lingua castelá. Di o seguinte. ¿Cuál es la lengua no románica de España? A. Catalán. B. Gallego. C. Euskera. Tempo. Non tedes por que estar tan serios, non sobe puntos. Se poder rirvos, cojo. Vale. Aquí non vou facer comentarios. Comprobamos se é verdade que o euskera é unha lingua que non é románica, certo? Seguimos empatados, isto mola, sí. Comprobamos a ver que acontece co tema seguinte, literatura e linguas galegas. Imos alá? Que é un dígrafo? A. Dúas vogais nunha sílaba. B. Dúas consoantes que representan un son. Ese son que eu non quero oír ora. E C. Unha vogal e unha consoante nunha sílaba. Tempo. Que sobraos estamos todos aquí. Mola porque hasta se permiten como... Oye, ahora que contestamos, oye, sabes como quedou o Andante Madrid e tal? Ben, moi ben. Así que pensades que son dúas consoantes que representan un son. Verémolo. Correcto. Dez puntiños que soben de novo o marcador de ambos os dous, e isto, emoción, emoción. Quedan 3 preguntas, a ver que facemos nelas. O seguinte dos temas é... Preguntas sobre matemáticas. Cal das seguintes afirmacións é verdadeira? A. Podemos calcular o logaritmo de todos os números. B. Podemos calcular o logaritmo de todos os números agás o cero. E C. Só teñen logaritmo os números positivos. Tempo. Isto xa... Isto non o sabe Xulia, Isto é a pregunta para pillar, Así que só teñen logaritmo os números positivos. Vexo vos moi positivos esta mañá. Comprobámolo? Certo. Ben, 60-60, quedan 2 preguntiñas, isto está que arde, centrémonos, por favor, non mos miredes así mal por detrás da pantalla, non é necesario, sorride, aí tedes un mozo, aí tal, en fin. Vamos ao seguinte dos temas. Sobre música, ollo coa música, porque mirade o que pon. As liñas adicionais, isto casi sería de matemática, as liñas adicionais serven para A. Separar os compases. B. Colocar as notas que non caben no pentagrama. Ou C. Afinar os instrumentos. Tempo. Hai moito músico aquí solto, me parece. Así que colocar as notas que non caben no pentagrama. Pois comprobamos, é verdade. Certo? Dez puntos máis que soben, un empate estupendo e a última das preguntas. Isto non vos quero meter tensión, pero este é o momento da gloria,
ou de guau, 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 pero, de buen rollo, Imos a ver que tema nos toca. Xeografía e historia. Isto é unha cosiña que se leva ben. Onde se atopa situada a Península Ibérica con respecto a Europa? Non é fácil, A, o sur. B, o suroeste. C, o sureste. Silencio, por favor, e tempo. Olliño cos puntos cardinais móvense, Que gran problema temos? Non, era broma, coincidides os dous, o caso é saber se dixestes ben ou non. Comprobamos a resposta C, correcto. Ben, chegamos ao final das preguntas con un empate, isto que dá, Que está o tanto... Pero que rápido que é o rapaz. Aplaudidille, por favor, aquí, que está xa aí. Lembro-vos como vai agora, por se acaso antes non me expliquei ben. Vamos a poñer uns maravillosos pulsadores digitais elaborados por o Centro de Formación Profesional, Integrado de Formación Profesional do Politécnico, que funcionan con sinal visual e acústica. Cando os pulsedes, oirase unha especie de pi máis afinado e encenderase unha luz. Non o podedes pulsar ata que eu diga tempo, de acordo? A dinámica é a mesma que estamos tendo. Eu leo a pregunta e digo tempo. O que primeiro conteste, perdón, o primeiro pulse é o que vai contestar. Pero se o pulsades antes de que eu diga tempo, estades otorgando o turno ao seguinte equipo, vale? Se un falla e o seguinte, isto é morte súbita, o que acerte antes, e se seguimos empatados, pois seguimos empatados hasta que acabemos as preguntas. Acaba de pronto porque tampouco temos moitas, vale? Imos logo coa pregunta de desempate, que é a seguinte. E non hai outra pregunta de desempate, hombre, por favor. Inglés, di o seguinte. Que cidade do Reino Unido ten menos dun millón de habitantes? Isto lino perfectamente. A, Londres. B, Birmingham. E C, Southampton. Tempo. Ángel Fole está que se... Comprobamos esa... Respondede, marcade. Disculpa, Quique, certamente. Contesta o yes Ángel Fole. E ahora tedes o tempo. Aí o temos. Segundo o yes Ángel Fole, a resposta correcta é a C. Ímolo comprobar. Correcto. Hombre. A verdade é que viñamos aí tan emocionados, e que pronto resolvemos aquí, ahora ao final. Leiras, un forte aplauso, anduvo de ver un camao moi rápida. E Ángel Fole, un forte aplauso para vos, vémonos nas semifinais. Pois sí. Os pulsadores molan, Eu cada vez que digo isto dos pulsadores, síntome este de saber e ganar, como é Hurtado, o ese presentador, que tamén é eterno, igualito, con máis pelo, pero síntome igual. Esta é a última das semifinais. Cantas son? Despois deste van ao descanso? Vale. Moi ben, pois eu creo que a cousa está indo bastante ben. Estámonos aburrindo, estámoslo pasando ben. Tedes así unha actitude un poquinho como de, bueno, vou ao teatro a ver ser ou non ser. Está moito mellor que Shakespeare isto, sin entrar en debate, pero bueno. Os seguintes concursantes, bueno, podedes ver, xentileza de Quique, como está quedando a primeira das semifinais, e o noso señor dos ollos grandes co Díaz Ángel Fole, e a segunda, o Lucas Agusti, con un dos que vai sair daqui. Que son os que van a concursar a continuación? Xoan Montes, do Yes Xoan Montes, tampouco se romperon a cabeza. E o Sanxillao, do Yes Sanxillao, moi orixinais tamén.
Mentres acougan ou non acougan, anuncio que despois deste cuarto de final imos facer unha pequena pausa que vai durar, non sei como imos de tempo, que durará en torno ata as 1:20, que temos que estar aquí todos sentadiños para empezar a segunda parte do concurso, vale? Que música. Non, que xa nos... Ben, benvidos. Seguimos cunha apabullante feminidade nos grupos. Eu taso no medio da nada, sinto. Benvidos ao Xoán Montes, Lucía, Alejandro e Cristina. Pero non poñades así, cariña, como se vos fóramos facer algo, ou así moito mellor, vos sueltos, non sabes? Así unha cousaña como... Ben, San Xillao, benvidos, María, Jéssica e María del Mar. Jéssica, quen é ella? Quen é a que está aquí tan escondida que non a vexo? María. María, vale, pues. Digo vos o mesmo que aos vosos compañeros, rídevos algo, porque xeralmente co tema da risa acostuman a sair as preguntas máis fluidas. De toda a vida, non vos dixeron os seus profesores? Alguno non entende ben, porque se vos rides moito no exame, tomo a mal, pero xeralmente funciona. Imos ao primeiro dos temas, sorte para todos. Actualidade. No Campeonato Mundial de Pilotos de Fórmula 1, ou como dirían en inglés, Fórmula 1, no ano 2014 proclamouse campeón, ahora sí, Lewis Hamilton, Sebastian Vettel ou Fernando Alonso. Tempo. Mira que peña Fernando Alonso. Comprobaremos se sodes aficionados ou non ao automobilismo. Se sodes ou non sodes aficionados, polo menos coincidides na resposta. Sebastian Vettel, é verdade? Pero imos ver, hombre, pero imos ver. O triste é que estaban convencidos de que Alonso non era. E este ano non vai por o mellor camiño, aquí entre nós. Pero ben, nada, 0 puntos e 0 puntos. Isto a empezar tamén con moito aliciente, pero xuntiños. Seguinte dos temas. Bioloxía e xeoloxía. E di o seguinte. A litosfera oceánica é, que hai cada palabra por aí, máis delgada que a litosfera continental. B, máis plástica que a asterosfera. E C, máis ríxida que a litosfera continental. Tempo. Isto si se di rápido case parece un trabalingos. Por favor. Seguimos de acordo todos? Máis delgada que a litosfera continental. Comprobámoslo. Correcto. Dez puntos, polo tanto, que soben ao marcador, inaugúranse así xuntiños da man. Imos ao seguinte dos temas, que é un tema de física e química. E di o seguinte. Unha disolución saturada, A, é concentrada, B, é diluída, C, depende. Tempo. Desde logo, se é disolución galega é depende. Gustoume de depende, porque isto sí que eu tamén contestaría iso como bo galego, diría depende. Imos ver se depende ou é concentrada. Comprobámoslo? Depende. Ben, pois 10 puntos que soben ao marcador do Día San Xillao, pero, Xoán Montes, aquí non... Xa sabe, depende de moitas cousas isto aínda, Imos ao seguinte dos temas, que di... Imos ao inglés, que veña, ala. Isto está chupado, Isto vou non decir niquelao, de Oklahoma a un lado. What are false friends? A. Expresións enganosas. B. Amigos desleales. C. Expresións tipo phrasal verbs. Tempo. Estoume crecendo, xa me noto, co inglés. Xa... Cago en tal.
Expresións enganosas. E logo non vos gusta amigos desleales. Decía Lelutier, si tu mejor amigo te clava un puñal por la espalda, desconfía de su amistad. Comprobamos. Certamente, expresións enganosas. $10. Segue... Sí? Sí. Está ben. 10 puntos, estades aí, o sea, que non vos veñades abaixo. Imos ao seguinte tema, que é latín e grego. Imos ver que nos din. Bueno, isto é unha cousa que xa... Filosofía significa A, o amor de Sofía. B, amor á sabiduría. C, o filósofo non se fía. Como me gusta esta. Tempo. Sí, todos nos rimos, pero poñémolo no examen e... Baixo presión, que? Amor á sabedoría, pensades. Eso é o que deberá ser, pero ahora xa sabedes que hai cada filosofía por aí. Comprobamos. Certo. Dende aquí rompemos unha lanza por a filosofía. Aí está, porque... A donde imos sin ela? 10 puntos que soben os marcadores, hai unha mínima diferenza entre o Sanxillao e o Xoán Montes, pero é mínima, Xoán Montes. Aínda estamos aí. Vamos ao seguinte dos temas. De literatura e lingua castelás. E di o seguinte. Que función desempeña Miño en el sintagma nominal el río Miño? Ollo. A, aposición. B, complemento del adjetivo. C, determinante. Tempo. Qué bonita es la sintaxis, con sus cositas. Así que coidades que Miño é a posición. Aquí Miño de toda a vida foi un río, pero se pensades que é a posición, ímolo comprobar. Pois sí. Seguimos 10 puntos arriba ambos os dous e esa lixeira avantaxe que teñen os de Sanxillao, pero que agora os de Xoán Montes xa se lleve cara como de... Vamos a ver que tema nos propoñen. Literatura e lingua galegas, así que imos alá. A palabra comeu non leva acento gráfico. A, porque é aguda rematada en vogal. B, porque é aguda rematada en dintongo decrecente. Ou C, porque é grave rematada en vogal. Tempo. Pensademe ben isto. Así que coidades que é aguda rematada en dintongo decrecente. A ver se é verdade. É certo. Claro, Xoán Montes está aí con ganas, pero que a verdade é que o Sanxillao deféndese como gato panza arriba. Así que 10 puntos máis, 60 a 50, ainda non está nada dito, Quedan 3 preguntas. Imos alá. O tema seguinte, de matemáticas. Que nos propoñen? Cantos triángulos hai cuxos ángulos sexan 123 grados, 25 e 42 graus todos? A, multitude. B, 1, C, ningún. Tempo. Creo que esto... Ai, así que coidades que ningún. Vamos ver que coida o Quique. O Quique tamén o mesmo que a vos. Ben, pois quedannos 2 preguntiñas, así que... espabilarse. O tema seguinte é un tema de música, Xoán Montes, aí tedes un poquinho de... Debería de ter un pouco de... non? Di o seguinte, un contratenor é A, un instrumento de corda frotada. B,
un tipo de voz masculina. C, un instrumento de vento madeira. Tempo. Moita tranquilidade no Xoán Montes, claro. Aos membros de serie, indo a Xoán Montes. Un tipo de voz masculina, parece vos. Sí. Bueno, pues vale, non digo nada. Comprobamos. Certo. Ben, pois chegamos aí ao último dos temas, onde, Xoán Montes, podedes facer un apaño. Ter que volver a sacar os pulsadores. Sanxillao, dades aí por encima. Sorte. Vamos ao seguinte tema. E o seguinte tema é de xeografía e historia. E di o seguinte. A oligarquía é un réxime político no que A, o poder supremo está en mans dunhas poucas persoas. B, o poder supremo está en mans dunha soa persoa. E C, o poder supremo está nas mans do pobo. Tempo e silencio, por favor. Hai debate, hai debate. Aquí volve a haber disparidade de criterios e Xoán Montes coida que o poder supremo está nas mans do pobo. Que cousa máis bonita esa. Comprobamos se é verdade ou é mentira. Era mentira, o poder supremo está nas mans dunhas poucas persoas. 10 puntos. Dez puntos que soben ao marcador do IES Sanxillao e temos os últimos dos semifinalistas. Así que pido un forte aplauso para uns e para outros. Vedes que ben funcionan estas persoas que andan por aquí de negro? Volvo a pedir aplausos para eles. Miremos allá. Que guapo. Que guapo. Ben, chegado este momento, é o momento no que imos facer unha pequena pausa. Non sei en que hora habitamos, pero imos a vernos todos aquí a 1:20, todos sentadiños, peiteados, un poquinho aseados, porque aquí xa levamos un rato isto xa, Ben, en fin, e seguimos coa parte final deste concurso que creo que está indo bastante ben, así que aplaudímonos todos e vémonos dentro dun anaco.
Ben, pois se vos parece, benvidos de novo, se vos parece a todos, comenzamos con esta parte cada vez máis emocionante. Non vos vou reiterar nin repetir todo xa que dixemos antes, pero solamente o tema do silencio, dos ruídos e das respostas. Se algunha resposta vos fai así, algunha das opcións vos fai gracia, pois que sei, filosofía e o amor de Sofía ou estas cousas, rídevos para dentro. Porque senón é que estamos ya aclarando un pouco que ao mellor eles pensaban que era así. Entonces é un rirse para dentro que sempre presta moito porque se fai cosquillas aquí nesta parte de aquí. E iso presta. Así que dito cal, se vos parece, comenzamos coa primeira das semifinais, digo ben, que é a que está aí. Ben, que Ollos Grandes do IES Nosa Señora dos Ollos Grandes, po cal xa pido un aplauso, e varios aplausos. Que hasta este momento non se manifestaran. É que se non descolocadesme despois o informático. IES Nosa Señora dos Ollos Grandes, que digo que pido un aplauso que hasta el momento estaban aí desaparecidos e descoñecidos porque foron os vencedores do ano pasado e ademais, o milagre, por primeira vez temos un grupo onde hai unha clara porcentaxe de homes. Isto é, ata o momento é unha novidade. E o seguinte, o outro dos finalistas, que é o Ángel Fole, do IES Ángel Fole. Un forte aplauso para eles tamén. Estamos aí? Ben, pois logo imos saudando os que aínda non coñecemos. Que tal levades a mañá, vos? Ben, ben. Ben, moi solto vos vexo, o sea... O ano pasado viñestes? No. A sodes neófitos? Dice, bueno, será, vale. Presentámosvos. Luís, Natalia e Iago, correcto? Pois moita sorte, e pro Ángel Fole xa nos coñecemos. Iria, Lúa, dixo, ben, e Bruno. Ben, pois non é por metervos presión, pero xa sabedes que daqui sai un individuo directamente cara á final. En plan Copa de Europa. Non é por meter presión, O sea, isto é unha cousa como a ver se tocan as semifinais Barça e Madrid. Comezamos, estades preparados? Pois comezamos logo. E o primeiro dos temas é actualidade. Ainda ben pintou. Que di o seguinte: o Club Baloncesto Ribeira Sacra Breogán Lugo xoga na Liga A, ACB, B, NBA, C, ADECO Oro. Tempo. Xa se lles ve veteranía a todos, como dicindo... Nós aquí xa estivemos antes. Así que pensades que a resposta correcta é a C. A NBA non vos suxería nada. Comprobámoslo. Correcto. Dez puntiños que soben o marcador dos dous equipos e comeza xa a cousa como corresponde a unha semifinal. Así un pouco cos coitelos en alto. Vamos ao seguinte dos temas. Bioloxía e xeoloxía. E di o seguinte: as fallas inversas fórmanse A, por forzas de distensión, B, por forzas de comprensión e C, por forzas tangenciais. Tempo. Hai moito sorriso por aí solto e hai disparidade de criterios. Comprobamos. Uns pensan que por forzas tangenciais e outros por forzas de comprensión. Comprobámoslo. Por forzas de comprensión. Dez puntos que soben ao marcador do IES Nosa Señora dos Ollos Grandes. Imos ao seguinte dos temas. É unha pregunta sobre física e química. Di o seguinte: as rodas dun tractor A, móvense coa mesma velocidade lineal, B, móvense coa mesma velocidade angular ou C,
non se moven, o que se move é o eixo. Tempo. Así que coidades que móvese coa mesma velocidade lineal. Pois a min o do eixo gustábame. Comprobamos? Certo? Dez puntos de novo que soben, hai unha lixeira diferencia colles Nosa Señora dos Ollos Grandes, pero Ángel Fole, isto non é nada, queda moita mili aínda. Imos ao seguinte dos temas. O da mili xa é iba a decir que o da mili xa é anacrónico, pero ben, vamos co inglés, my darlings. Non tiene nada, Di o seguinte a frase: which founding father never became president of the USA? E as respostas son A. Benjamin Franklin, B. Thomas Jefferson e C. George Washington. Tempo. Aquí hasta eu mesmo me sorprendín, Birmingham. Birmingham. Ben, pois coidades que o presidente en cuestión é Benjamin Franklin. Comprobámoslo? Correcto. Dez puntiños máis, seguimos con esa lixeira ventaxe, pero non é nada. Vamos ao seguinte dos temas. Latín e grego. A ver que nos din os clásicos. Con quen se enfrentou Roma nas guerras púnicas? Famosas guerras púnicas. Traducir as guerras púnicas. A. Cos astures. B. Cos dacios. C. Cos cartaxineses. Tempo. Moi sobrados todos, non? Moi ben. Engaña, Apareceron os cartaxineses por todos os lados. Os astures tamén vos eran rabudos, Que o diga Julio. Aí está. Comprobamos se é verdade ou non. Certo cos cartaxineses. E os de Boal xa, un reducto tremendo. 10 puntiños máis, 50 puntos... No, digo mal. Vai subir agora? Ah, no, digo ben. 50 puntos por IES de Nosa Señora dos Ollos Grandes e 40 por IES Ángel Fole. Vamos á seguinte das preguntas. De literatura e lingua castelá. E di o seguinte. ¿Cuál es el significado de la palabra sórdido? A. Sordo. B. Soberbio. C. Miserable. Tempo. E dixen isto e non mirei para ninguén. Tempo logo. Pensades que é miserable? É unha cosa persoal contra min ou algo ou é así o significado? Comprobámoslo logo. Certo. Debe ser cousa miña ou da Nosa Señora dos Ollos Grandes que veñen así como máis frescos, están máis risueños. Oye, vos que xa tedes tablas, o sea, que poñedevos tamén aí, 10 puntiños máis para todos, 60-50. Quedan 4 preguntas, aquí ainda non está nada dito. Vamos ao seguinte dos temas, que é literatura e lingua galegas. Vamos alá. Di o seguinte. A que categoría gramatical pertence xa ora? A é un adverbio, B é unha preposición e C é unha conxunción. Tempo. Así que xa ora é un adverbio.
Ímolo ver. Certo que é un adverbio. Ben, resposta correcta. 10 puntiños máis. Quedan 3 preguntas en xogo, 30 puntos. Unha lixeira ventaxa de 10 non é nada. Así que, por favor, vamos ao seguinte dos temas. Matemáticas. Cal das seguintes afirmacións é verdadeira? A. Se unha función ten límite nun punto, entón é continua nese punto. B. Se unha función é derivable nun punto, entón é continua nese punto. E C. Se unha función é continua nun punto, entón é derivable nese punto. Non sei se me explico. Tempo. De puntos, claro. Así que se unha función é derivable nun punto, entón é continua nese punto. Isto sabédelo ou saímos así? Vale. Comprobámoslo. Certo? Que conste que vos admiro moito por ser capaces de resolver isto. Para min é un misterio máis difícil que o da Trinidade. Imos alá, entón. 80 puntos po IES Nosa Señora dos Ollos Grandes e IES po Ángel Fole. Ángel Fole, hai que xa empezar a pensar en que imos espabilar un pouquiño ou meterte a zancadilla ese sin que vos vexan ou algo. E vos afianzadevos aí. Imos alá. Pregunta sobre música. E di, un cuarteto de corda está integrado por A. 2 violíns, unha viola e un violonchelo. B. Un violín, unha viola, un violonchelo e un contrabaixo. Ou C. Un violín, unha viola, unha guitarra e un violonchelo. Tempo. Ben, pois aquí imos ter algunha cousiña porque hai quen pensa que se trata da resposta A, 2 violíns, unha viola, un violonchelo, ou un violín, unha viola, un violonchelo e un contrabaixo. Imos comprobalo. A resposta correcta é A. Dez puntos que soben ao marcador do IES Nosa Señora dos Ollos Grandes, que están poñendo xa millas co Ángel Fole. Imos ao último dos temas. Pero non me das a cara así, que senón non sabe ben. Xeografía e historia. Di a pregunta. República Checa é un Estado membro da Unión Europea? Si, non, ás veces. Tempo. Ten días, Así que coidades que sí que é un Estado da Unión Europea. Comprobámoslo. Certamente. Ben, pois fixo a súa aparición o Nosa Señora dos Ollos Grandes 10 de 10. Ángel Fole foi un digno rival, pido tamén un forte aplauso para eles. E xa temos o primeiro dos finalistas, así que vémonos de contado. Vale. Bueno, son esos. Ai, perdón, que me puxo no medio. Desculpa. Ben, estamos xa avanzando no concurso, estamos chegando xa a temas profundos, agora é cando vai salir realmente a teoloxía e a metafísica, esas cousas que tanto nos preocupan e que son tan importantes para a vida humana, como podemos movernos por aí sin saber ou ser en esencia ou ser en presencia, son cousiñas que, en fin, vamos aos seguintes, dos cales tamén vai salir un finalista, que son Lucus al cubo, nome matemático e original onde os haxa, podedes aplaudir a mesexados.
Ben, e o outro, Sanxillao do Yes Sanxillao. Para que quede claro. Xamos un momentos musicais de Algeri hoy. Como andamos? Eres o único representante masculino ahora no concurso, aquí neste preciso instante. Como te sintes? Queres algún tipo de trauma? Notaste suelto? Como ves? Como te ves? Ben. Vale. Saludos de novo, María, Clara e Antonio, María, Jessica e María do Mar. Un forte aplauso, moita sorte. Tampouco quero metervos presión, pero que saibades que un de vos vais a enfrontar da Nosa Señora dos Ollos Grandes. Así que non é por metervos presión, pero facede con xeito. Vale, sorte. Imos ao primeiro dos temas de actualidade. E di o seguinte: o actual presidente da Deputación de Lugo é A. Xosé López Orozco, B. Luís Álvarez Martínez ou C. José Ramón Gómez Besteiro. Tempo. Non é fácil, estos andan cambiando. Logo tampouco teñen claro. Moi ben, o sea que comezamos xa pensando mesmo todos, non vos poñen nerviosos. Como me gustan eses momentos de tensión. Pensades que se trata de José Ramón Gómez Besteiro, aí volo comprobar. Correcto, Besteiro. Dez puntiños, comeza reñido o asunto e imos ao seguinte dos temas. E o seguinte dos temas é de bioloxía e xeoloxía. No experimento de Miller, A. Non apareceron vermes na carne cando o recipiente estaba tapado. B. Non apareceron microbios no caldo de cultivo se a redoma tiña o colo curvado. E C. As descargas eléctricas produciron algunhas das moléculas presentes nos seres vivos. Tempo. Eu creo que isto xa é para nota, Isto é para nota. Isto está ben aquí. Estamos xa nunha semifinal, non estamos aquí. Ben, e como boa semifinal e con unha pregunta tan enrevesada, agora sí que hai disparidade. Non é, contómolo de verdade, Así que unhos pensan, o do caldo a mí tamén me resultaba atractivo, pensando no do caldo de Navizas, pero, claro, e os das descargas eléctricas daban un mal rollo, pero imos comprobar que é verdade o das descargas. 10 puntiños. Dez puntiños para Lucas Augusti. Esto está empezando, Sanxillao. No pasa nada. 20 puntos para Lucas Augusti, 10 puntos para Sanxillao. Seguinte dos temas. Física e química. A forza coa que a Terra te atrae, A. É menor que a forza coa que ti atraes á Terra. B. É igual que a forza coa que ti atraes á Terra. Ou C. É maior que a forza coa que ti atraes á Terra. Tempo. Calquera caso é unha cuestión de atracción telúrica. Así que aquí todos moi atractivos. Unhos pensades que é igual e outros pensades que é maior. Comprobamos. É igual, señores. Isto presta. Isto xa é unha semifinal, como Deus manda, con alternancia, ahora empatamos, ahora non empatamos. Pois veña, 10 puntiños máis que suben para o Sanxillao e imos ao seguinte dos temas. Silencio, por favor. Pregunta sobre inglés. Tampouco é tanta cousa, non? A primeira parte do nalido ben. Finaliza esta frase. If I will think you are dishonest, mutatis mutandi, the conditional is incorrect, I will never forget you, or I may forget you. Mais ou menos. Tempo.
Bueno, o Lucas Agusti está máis sorrinte. Dígovolo porque se queredes ainda estades a tempo de cuidar un pouco a vosa imaxe, Así que o condicional non vos gusta. Comprobámolo? Correcto. Dez puntiños máis. Eu que vou contando é que xa pasei un inglés máis. Xa quedanme menos. Vamos ao seguinte dos temas. Latín e grego. Pero non me podían poñer en latín, como é que pronunciou o latín? Coa escutando en catilina. A pregunta di o seguinte. O Partenón atópase na A. Acrópolis. B. Medina. C. Necrópolis. Tempo. Ollo que isto engaña, Ben, pois hai quen pensa que se trata da Acrópolis e hai quen pensa que a cousa está como máis difunta e trátase da Necrópolis. Comprobámolo? A resposta correcta é Acrópolis. A verdade é que na Acrópolis moita vida non hai, non iba deres encamiñadas, Pero, en fin, 10 puntiños que suben para o Yes Lucas Augusti e un tema novo que sobe ao noso panel e que comprobaremos de que vai. Literatura e lingua castelás. Imos alá. ¿De qué tipo es la siguiente oración? Se dice que no vendrá. Impersonal refleja, pasiva refleja ou pasiva perifrástica. Tiempo. Isto é moito máis doado co anterior, eu digo logo. Silencio, por favor. O Sanxillao estuvo aí ata o final e non... Esa non é actitude, así non imos a ningures. Comprobamos se a resposta do Lucas Augusti era verdade e era verdade. Pasiva reflexa. Non pasa nada, Sanxillao, estamos aí aínda. Pero cuidado co tempo, 15 segundos. ¿Sí? Vamos ao seguinte dos temas. E di o seguinte. Pregunta de literatura e lingua galegas. E di, en que consiste un dobre? A. Na repetición dunha palabra en distintos versos dunha cantiga. B. Na repetición dunha sílaba en varias palabras dunha cantiga. Ou C. No uso de palabras sinónimas ao longo dunha cantiga. Tempo. Ahora miraste o tempo. Ben, coincidimos en que se trata da repetición dunha palabra en distintos versos dunha cantiga. Comprobámolo. Certo? Dez puntos que soben aos dos marcadores, estamos aí 60-40. Hai 3 preguntas en xogo, Sanxillao. Non está todo dito. Vamos ao seguinte dos temas. Preguntas sobre matemáticas. Que ángulos do primeiro xiro da circunferencia teñen tanxente 1? Todos, 30 graus e 200 graus, ou C, 45 graus e 225 graus. Tempo. Ollo cos ángulos, ollo cos ángulos. Así que coidades que a resposta correcta é a C. Non sei que dirá Kiki ao respecto. Pois di que sí. Di que sí e temos 70 puntos para o Yes Lucas Augusti e 50 para o Sanxillao. Isto ainda pode ser, pero non vos despistedes. Seguinte dos temas. Música. Non sei se dicir music. Os concertos de Brandenburgo foron compostos por
A. Johann Sebastian, aquí sempre digo máis tropiero, no, Johann Sebastian Bach, Vivaldi ou C. Mozart. Tempo. Todo o mundo moi tranquilo, toda a xente moi sobrada, porque consideran que o señor das fugas é o acertado. Johann Sebastian Bach é verdade? Quique, si era verdade. Ben, chegados a este punto, hai unha alegría contida aquí no Lucus Augusti, que sorrín así como se foran ao dentista, e o Ies Anxillao, home, non, estamos aquí, non pasa nada, ahora vamos aquí ao final a acabar con dignidade, ¿sí? Vamos ao seguinte dos temas. Pregunta de xeografía e historia. E ven a dicir o seguinte: a Segunda Guerra Mundial é un conflicto militar que se desenvolve A. Entre 1929 e 1935, entre 1939 e 1945 ou entre 1935 e 1949. Tempo. Ui, que sobrados estamos aí todos, que tranquilidade. Remata o tempo e pensades que a resposta correcta é a B. Todo o mundo pensa, tamén o público, sí. Comprobámoslo. Home, que tedes que xogar algo, senón tamén... 10 puntiños máis que soben o marcador do Ies Lucus Augusti, que se converte no seguinte finalista deste cuarto concurso Intercentros de Lugo. Un forte aplauso para eles, por favor. E un forte aplauso tamén para o Sanxillao, que foi un digno adversario. Ben, pois chegado a este punto xa sabedes como andamos. Imos a optar polo terceiro e cuarto posto, se non me equivoco, non? Que ese que está aí, así xa casi o podía ler. Ben, como vos decía antes, lembrade, por favor, lembrade o tema do silencio, lembrade o tema dos ruidos, lembrade que vimos a pasalo ben. E sobre todo lembrade que eses que están aí están un pouco nerviosos, así que axudadelles pero pa dentro. Vale, vamos entón ao Ángel Fole do Ies Ángel Fole, que van pelexar polo terceiro e cuarto posto. Non aplaudades, vos deixadevos estar aí así, con... A ver, a vos encargousevos outra cousa esta mañá, tedes algún outro traballo que facer? Pois tampouco é tanto aplaudir, digo eu. O seguinte, Sanxillao do Ies Sanxillao, polo terceiro ou cuarto posto. A ver, decide a verdade, Ies Sanxillao, a vos facíamos ilusión baixar e lucir o tupito e volver subir, ou? Encima vamos a situar no mesmo sitio. Señores, ides loitar polo terceiro ou cuarto posto, que é moi honroso, como a todos, igual que os accesis son honrosos, porque vimos aquí a divertirnos e a pasalo ben. Así que, xa que loitades por ese posto, con unha cousiña así destas así, sube puntos, credesme. Sí? Credes como lo representar? Iria, Lúa e Bruno, e María, e Jéssica e María del Mar. Pois ala, imos ao primeiro dos temas, que este telita marinera. Actualidade. Isto é un clásico. A prima de risco é A. Aparente de riesgo Cortázar. B. Un termo económico. Ou C. Un termo deportivo. Tempo. Sí, así como, bueno, sí. Un termo económico, parecevos. Xa non se fala agora da prima esta, non? Da curmade. Imos comprobalo. Certo? Non sei se o feito de que non se fale da prima de risco é bo ou é malo. Deixo aí. Vamos ao seguinte dos temas, que é o tema
de bioloxía e xeoloxía. E di o seguinte, cal é a base complementaria da adenina? A, o ARN, B, a citosina ou C, a timina. Tempo. Vese que son todos de ciencias, que non dubidan. Silencio, por favor. A timina, a timinanza. Comprobámoslo. Certo? Ben, isto xa é unha cousiña como de aí empatadiños, como me gusta a min isto. Non vos miredes mal por detrás, que vos vixío. Seguinte dos temas. Física e química. Se o libro cae riba da mesa do profesor non se move, a resultante das forzas que actúan sobre el é nula. Ou B, non existen forzas que actúen sobre o libro. Ou C, o profesor non abriu o libro. Tempo. A C gústame máis para o alumnado, pero ben. A resultante das forzas que actúan sobre el é nula. Podemos andar así pola vida sin saber que un libro que está posto encima da mesa acontece isto. Comprobámoslo. Certo? Isto está que arde. Como me gusta este terceiro e cuarto posto. 10 puntiños máis, 30-30. E Quique vai nos lanzar un novo tema. E... Tampouco era necesario apurarse tanto, Quique. Inglés. Tampouco é tanta cousa. Which country has never been a part of the British Empire? Vale. A, India. Isto sáleme niquelao. A, India. B, Canadá. E C, Iceland. Joder, tempo. Eu creo que cando acabe o concurso falarei inglés perfectamente. Non lle vexo tanta dificultad. Pensade ben onde está, Así que coidades que está aí. Pois, vámoslo comprobar. Certo? Seguimos con un empate estupendo. Isto vai rematar nos nosos famosos pulsadores digitais sincronizados sonoros. Queda ben, así, dito así. Seguinte dos temas. Latín e grego. Vamos a unha cosa seria, de certo empaque. Se quedamos ás dúas post-meridien, que podemos facer? A. Comer un cocido con cachucha, chourizo e panceta. Home, tampouco lle quedan mal os garbanzos, tal. B. Contemplar a lúa chea. Ou C. Escoitar o canto do galo que hai ao lado do instituto. Tempo. Esta pregunta gústame moito. Hai fame, Sí. Vai vos o tema da cachucha. Comprobámoslo. Certo? A C non podía ser. Ao lado do instituto non hai un galiñeiro. Isto ben se ve. 10 puntiños máis e isto está 50-50. Perfectísimo. Podemos estar aquí toda a mañá, non temos outra cosa que facer. Vos, mantedevos firmes, Seguinte dos temas. Literatura e lingua castelás. E di o seguinte. ¿Cuáles son los siglos de oro de la literatura castellana? A, siglo XVII-XVIII. B, siglo XV-XVI. O C, siglo XVI-XVII. Tempo. Ollo co piollo. Aquí hai que fiar moi fino, Vaise chamado nun palito Ai, queridiños, aquí ves, alguén se lle foi amado cun palito desos de palito. Imos comprobar cal é a resposta correcta. E a resposta correcta é a C.
10 puntos que soben ao marcador do Ángel Fole, pero, Sanxillao, queda moita milia aínda, Non vos poñades serias, que eu sei que tedes certa tendencia a sorrir pouco. Vos videvos arriba. Vale. Seguinte tema, literatura e lingua galegas. E di o seguinte, a que xeración pertence Luz Pozo Garza? A xeración dos novecentistas, B, a xeración das festas minervais, ou C, a promoción de enlace. Tempo. É unha clasificación moi de Ferrín, Ben, volve a haber disparidade de criterios, queridos, así que podemos empatar ou podemos avanzar un pouquiño. Comprobamos o que que. C, a promoción de enlace. Non pasa nada, Sanxillao, non pasa nada. A promoción de enlace está moi... Bueno, deixámoslo aí. Vamos ao seguinte dos temas. Matemáticas. E di o seguinte. Dada a función x cadrado partido por 4 máis y cadrado partido... cadrado partido por 4 igual a 1... respiro. Cal destas afirmacións é correcta? A. É unha elipse. B. É unha circunferencia. C. É unha hipérbola. Tempo. Xulia pon cara como de que non nos... Olliño cos cuadrados, Eu que domino ben deste o da lei de Boyle Marió, pero aquí non teño onde metela nunca. Así que se trata dunha circunferencia. Así me gusta que vexades o mundo ben redondiño. Comprobámolo. Certo. Estamos aí, a ver como estamos. Estamos aí que podemos empatar, Sanxillao. Así que, un sorriso, unha cousiña desas. E imos ao seguinte dos temas. Trátase da música, ou como diríamos os brites, music. A Traviata é unha ópera composta por A. Puccini, B. Wagner ou C. Verdi. Tempo. É moi la, pouco, por se queredes así unha pista. Así que cuidades todos que se trata de señor Giuseppe Verdi. Comprobámolo? Certo? Ben, Sanxillao, pois... Ahora sí que podedes rir ao que cairades as cachá, porque tampouco perdemos nada, non? 10 puntiños que suben pro Ángel Fole, que está que racha coa pana. Comprobamos como vai o seguinte dos temas. Xeografía e historia. E di o seguinte. Cal dos seguintes países axudou o bando nacional do general Franco na súa ofensiva contra o goberno da República? A. Estados Unidos. B. Italia. Ou C. Francia. Tempo. Pensadio ben, que daquela era un lío. Pensástelo ben logo. Comprobamos que foi Italia quen axudou ao bando nacional. Ben, pois chegado a este momento temos un máis que digno terceiro posto pois Ángel Fole, 100 de 100 puntos posibles. Un forte aplauso para eles. E pido tamén un forte aplauso para Ies Sanxillao, que aínda que non acabou de sorrir, tamén foron uns grandes concursantes. Pois chegamos a este momento, só nos queda a final.
Ben, chegamos a ese momento que agardamos ou que polo que algúns levan aquí toda a mañá moi concentrados. Trátase da final. Lembro aquilo que dicíamos ao comenzo, que vimos a xogar, a divertirnos e a participar, así que, aínda que sea xa a final, vamos a seguir coa mesma tónica. Por favor, evitamos os ruidos ou calquer outro tipo de sinais que poidan despitar aos xogadores. E a gran final estará formada por os ollos grandes do IES Nosa Señora dos Ollos Grandes. Forte aplauso, please. E por os que comezaron ao principio coa primeira das semifinais, que era o Lucus al Cubo do IES Lucus al Cubo. Compañeiros, que como andamos? Nerviosos? Madre leva. E a que vos espera? Porque estas preguntas da final, aí creo que os profesores votaron o resto. Non digo para poñervos nerviosos. Xa sabedes que é unha final, así que o que gana, gana. É doado, non? Algo así como o Barça na Copa de Europa ou algo así. En fin, isto é un comentario que seguramente non guste, pero eu quero. Estamos preparados. Luís, Natalia, Iago, moita sorte. Un forte aplauso para vos. María, Clara e Antonio, o mesmo vos digo, así que moita sorte. Bueno, vexo xa buen rollito aquí entre eles, o cal me gusta. El dixo, oye, que bonitos ojos tienes, ela riuse, así me... Aquí pode sair cousas. Comezamos, estades preparados? Imos logo lá. Primeira das preguntas, unha pregunta de actualidade, que di o seguinte. O Goya 2015, a mellor película foi para... A Illa Mínima. B, O Neno. C, Relatos Salvaxes. Tempo. Silencio, por favor. Vexo vos moi cinéfalos, como dicía unha que sei. Isto é unha final, sí, señor. Xa empezamos como Deus manda. Así que, a Illa Mínima ou o Neno? Comprobámoslo. A Illa Mínima. Dez puntos que saben o marcador do Lucus Augusti, o cal non quere dicir nada, Vexo que siguen as miraditas, aquí hai moi buen rollo. Sí? Seguinte dos temas. Bioloxía e xeoloxía. E di o seguinte. As meninxes son as membranas que cubren e protexen todo o sistema nervoso central. Cal das seguintes non é unha desas membranas? A, dura mater. B, mala mater. C, aracnoide. Tempo. As risas ao final, sabe, rídevos para dentro, Está ben, gústame que haxa esta disparidade. Unhos pensan que se trata da dura mater e outro da mala mater. Comprobamos. Mala mater. Son as risas, sí, o da mala mater, verdad? Son un pouco así... A mí tamén me despistaría, comprendo. Aunque o da arácnido sonaba meu chachi un pouco a Spiderman. Spiderman, Spiderman. Seguinte dos temas, 10 puntiños que soben ao marcador do Lucus Augusti. Perdón, Lucus al Cubo. Xa non lo explicaron que era polos caldeiros. Non, era polos... que son 3. Física e química. Di o seguinte. Na ósmose atravesan a membrana semipermeable. A, as partículas de soluto. B, as partículas de disolvente. Ou C, calquera partícula disolta. Tempo. Un equinoccio en calquera caso. Aquí estamos de acordo en que as partículas de disolvente. Comprobámoslo. Certo?
O es Nosa Señora dos Ollos Grandes, inaugura un marcador, non pasa nada, queda tempo, queda mili, non pasa nada. Imos aos seguinte dos temas, que é o tema de inglés. Este tema de inglés, confío en que, como é a última, sexa... A ver como é. Sei ler perfectamente a primeira parte, donde pon a expresión. Eso entendeuse. A expresión she was caught red-handed quer dicir A, que a colleron infraganti, B, que colleu un mexilón cando había barea vermella, ou C, que colleu alguén facendo que non debía. Tempo. Por favor, silencio. Así que colleron alguén infraganti. O dos mexilóns non vos parecía o suficientemente suxerente? Porque non vos gustan, porque ahora precisamente están un pouco así mal. Non te de resposta, non? Comprobámoslo. Certo, que colleron alguén infraganti. Dez puntos máis que soben ao marcador de ambos os dous grupos e que marcan unha lixeira distancia, pero non moita, Aquí aínda estamos. Seguinte dos temas. Latín e grego. O mestre de Platón era A. Aristóteles, B. Silencio, por favor. Sócrates ou C. Esquilo. Tempo. Querido Sócrates, pues Esquilo tampouco estaba mal, que é o mestre dos que lle cortan a las ovellas. Imos logo comprobar se era Sócrates. Certamente. Dez puntos máis que soben, 30 para o IES de Nosa Señora dos Ollos Grandes e 50 para o Lucus al Cubo. Vexo que chegado este momento xa non hai risitas ni miraditas entre eles. Podedes retomar a buen rollito, que non pasa nada. Seguinte dos temas. Literatura e lingua castelás. ¿Qué vulgarismo aparece en la palabra meteorológico? Desplazamiento acentual. B. Epéntesis. C. Metátesis. Tempo. A lingua tamén ten as súas couseñas, Non pensedes que vai ser todo suxeito para o predicado. Moi ben, pois aquí volvemos a ter xa un enfrontamento claro. A resposta correcta ou é B ou é C. Ou é A, ao mellor non acertastes. Comprobamos. A resposta correcta é C. Dez puntiños máis, 60 puntos po Lucus Augusti, 30 po Nosa Señora dos Ollos Grandes. Aínda podedes empatar, Pero gústame que seguides sorrindo, Cos da dereita, para estar así, non estades tampouco tan sobrados, non? Vamos logo ao seguinte dos temas, que é de literatura e lingua galegas. E di o seguinte: cal destas expresións é incorrecta? Poido facer as tarefas. B. Agardo que poida facer as tarefas. Ou C. Puido facer as tarefas. Tempo. A mí me parece máis tres, porque nas tres hai que facer as tarefas. Así que, cal destas expresións é incorrecta e poido facer as tarefas? Imos comprobalo, e é certo. Ben, chegado a este punto, temos 70 puntos para Lucus Augusti, 40 puntos para Nosa Señora dos Ollos Grandes. Ahora creo que te deixa un poquinho máis complicado, pero acabamos con alegría e alboroto, sí ou non? Vamos ao seguinte tema, matemáticas.
O produto das pendentes de dúas rectas perpendiculares é A, 0, B, 1, C, infinito. Tempo. Julia, cada vez que sale un de matemáticas faz así porque queres contestar, di a verdade. Noto yo. Así que temos que uns pensan que é 0 e que outro é menos 1. Comprobámoslo. Menos 1. Dende logo os de Alcubo estades aí. Vamos ao seguinte tema, que é música. E di o seguinte: Deep Purple, isto sí que sei pronunciar, Deep Purple, é dos meus tempos. Bueno, o sea, donde? É un grupo representativo de A, o hard rock, B, o underground, ou C, o rock sinfónico. Tempo. Isto en inglés é na mesma liña dos hombres G, mutatis mutandis. Digo por se axuda. Está ben. Eu comprendo que a mellor Deep Purple, a mellor quedamos un pouquiño así. Imos comprobar logo o que está posto aquí. Quique. Nen, era do de arriba. O underground non pegaba. Aplauso, por favor. Bueno, aquí unha pequeniña mancha nesta marcha triunfante que levaba o Lucas Augusti. E por último dos temas, que é o seguinte. E eu que quería chegar aquí cos marcadores digitales, pulsadores electrónicos por xentileza do Centro Integrado de Formación Profesional Politécnico de Lugo. En fin, último dos temas, xeografía e historia. E di o seguinte: cal foi o Reich ou imperio creado por Hitler coa súa chegada ao poder nos anos 30? A, o primeiro. B, o segundo. C, o terceiro. Tempo. Ben, pois aquí sí que houbo coincidencia nas respostas. O terceiro Reich. E comprobámoslo. Certo. 10 puntos máis. Ben, pois creo que esta edición do Intercentros, cuarta edición xa do Intercentros de Lugo, xa ten un claro vencedor e gañador, pero empezaría pedindo un forte aplauso para o Nosa Señora dos Ollos Grandes. Eu desde aquí douvos o premio aos máis risueños e dicharacheros, porque foron os que mantiveron ese sorriso sempre. E, como non, un grande forte para o novo vencedor desta edición, Lucas Augusti. É un placer estar sempre neste sitio, porque é algo que eses individuos de negro, como os hombres de negro que andaban por aí, lles dan moito traballo, non solamente a eles, o Secretariado Superior, senón tamén a Quique, o Ciclo Superior, perdón, senón tamén a Quique, Pepón, etcétera, etcétera. Eu veño con sumo gusto aquí a aportar o pouco que eu podo facer, pero sí que vos digo que dá gusto estar nun entorno así onde a xente o pasa ben e a fin de contas creamos este lazo entre os centros. A continuación temos a entrega de premios, se non me equivoco. Advertir que iremos chamando as persoas que se llevan dando os premios, accesis e demais, e polledevos guapos e peinadevos así un pouco e tal, porque sacamos unha foto finish, vale? Así que comenzamos cando que irades, sí? Cambio xo presto. Dito cal, levo así por orden tal cual, non? Ben, pois, comezamos por Viés, muralla romana... Ah, perdón, non comezamos.
Estas por pasear non saben o que han de facer. Podedes aplaudir para entreternos, Agora sí? Ben, pois comezamos logo entregando os accesis e o primeiro é para o Yes Muralla Romana, os anfitrións, as nosas queridas setiñas. Sí? Entrega o premio a señora xefa do Departamento de Imaxe Persoal, dona Carmen Vila Enríquez. Sube. Moi ben. O das fotos é porque logo vais a facer un estudo sociolóxico de vestimentas, cal é na actualidade os colores que predominan no alumnado de Lugo, etc. non? Ben, vamos ao seguinte dos accesis que é as leirantas do Yes Leiras Pulpeiro. Entrega o premio a señora xefa do Departamento de Informática e Comunicación, dona María del Carmen Fernández de Lameiro. Poñade mellor cara, que isto dos premios é a parte que xa me gustaría a mí. Puxe arriba. Creo que xa está. As primeiras fotos son as que máis gustan, pero logo a xente xa sabe posar, pon o perfil bo, está ben. E imos co terceiro dos accesis, se non me saltei, que digo ben, que é para o Yes Xoán Montes do Yes Xoán Montes, e entrega, bueno, primeiro aplauso para eles. E entrega o premio a xefa do Departamento de Administración e Xestión, doña Aida Rabanal Fernández. Ben, ahora xa melloramos a cuestión, xa nos poñemos no medio. Hai profesionalidade. E rinse, perfecto. Ben, a todo isto, creo que non dixen o que lles entregamos. Craso error meu, porque tratábase dun maravilloso ordenador portátil. Uns auriculares Fonestar, queredes que vos diga os nomes? É FA 594, que os 94 foron unha serie que saliu magnífica. Ben, vamos ao seguinte, cuarto puesto, que son uns auriculares, pero estos xa son SPC, isto xa, ojito, E ademais, non son SPC calquera, porque son SPC 4306, casi me custa tanto como o inglés. Comezamos. Este, o primeiro deles é para o Yes Anxillao. Cuarto posto. Sí. Ten razón. Primeiro é o único auricular, porque só en cuarto posto, certamente. E entrega o premio a señora xefa de estudios do Yes Muralla Romana, dona Silvia Quintana Domao. Ahora podedes sorrir pa foto, facedio por min, por Dios, Acordádevos, porque isto queda pa posteridade. Sí? Que diga o fotógrafo cando está, que eu non sei. Sí? Veña. Ben, o terceiro premio
que isto xa é unha tablet libre. Bluesenstuch 73, que esta tamén foi moi boa serie, esta. Leva semellante premio o Yes Ángel Fole. Plas. Que este sí que tuveron un grau de risa, de sorriso bastante normal. Entrega o premio a directora do Yes Muralla Romana, dona Marta Goi López. Moi ben esa foto, xa, que unha xente xa se coloca directamente, perfil bo, ese sorriso, moi ben, estupendo, grazas. Se a tabla anterior que era libre como el mar, esta sigue sendo unha tablet libre Bluesenstuch, hasta aí todo vai igual, pero 94. Olliño, isto como é turbo, o turbo intercool, 16 válvulas, un V6. Vai. Este segundo premio é para o Yes a Nosa Señora dos Ollos Grandes. Un forte aplauso. Aparte de que estes levan a miña especial mención por risueños e divertidos. Entrega o premio o señor director do Yes Muralla Romana, don José Antonio Corredoira Teijeiro. Ahora temos ese momentazo. Ves, é que xa hai xente que xa se ri sola para as fotos e para todo. Moi ben. Aplauso. Ben, e por último, os merecedores gañadores desta edición, cuarta edición xa, que nesta ocasión foron o Lucus Augusti. Pero que se van levar? Preguntaredes. Tablet libre, Bluesenstuch. O curioso é que os anteriores levaron 94. E o curioso é que esta debe ser máis, pero é 79. Non me lo podo explicar. Un forte aplauso para os gañadores. Entrega o premio o señor inspector do Yes Muralla Romana, don José Eduardo Basanta Montenegro. Ese tamén sabe poñer pa foto, Serios, así, moi ben. Ben, pois no nome da organización empezo a repartir grazas para todos. Reparto en primeiro lugar grazas a todos pola vosa presencia, polo voso comportamento, polo savoir-faire, mirade que ben o digo en francés, con que naturalidade, savoir-faire. Por estar aquí un ano máis e por facer que un concurso que é unha iniciativa destes rapaces estupendos que son os do secretariado deste centro, pois teña a repercusión que ten, así que agradecemos moito a vosa presencia. Igual que é de ser agradecidos á Fundación TIC, que un ano máis tamén ven a cubrir este evento e que a xente pode nos estar vendo neste momento a través de internet. O cal non sei se é bo ou é malo, porque quere dicir que o meu inglés está por toda a rede. Non fixera esta reflexión. En calquera caso, gracias tamén á Fundación TIC, gracias a Quique, que eu querería que saíse, porque ademais hoxe ven moi guapetón e moi peinado, para que o virades e lle dedas un forte aplauso, que é o que move todo este cotarro.
Tamén a Pepón, pero Quique hai detrás é o que fai que isto que parece tan sinxelo, que aparezan as cousas cando teñen que aparecer, incluso cando eu digo que non teñen que aparecer, aparecen. Eso é o que move detrás. E é un traballo tamén inxente. Grazas a Esther, eu agradezo no meu nome que un ano máis me invitarades, que aínda que cada vez que me propoñen eu digo, pois ao final veño e paso como un enano. Sen máis, grazas a todos, vale?